Bueno, pero seguimos falando agora de tantas persoas, paisanos galegos e galegas que están xa de vacacións e outros planificando esa viaxe vacacional. Bueno, pois, antes de marchar, hai que extremar as precaucións para non levar sustos despois á volta. Temos con nós a Óscar. Óscar, a ver se o digo ben o apelido, Estraviz. Penseu que de Carballo mesmo ese apelido non é. Debe ser das aforas. Bueno, máis ben do corazón de Galicia, de Melide. Levas anos traballando na seguridade, en sistemas de seguridade, non? Sobre todo en portas como cerralleiro. Por lo tanto, podes nos axudar e moito. Por onde empezamos? Marchamos de vacacións, sí, pero... A ver, que non debemos facer ou que debemos facer para viaxar tranquilos? Pois, a ver, os consellos que vou dar son consellos que vamos anotando despois de casi 17 anos de experiencia neste mundo da cerrallería, cerrallería pantuflas, pois levamos eso, casi 17 anos. E os consellos son consellos que vas vendo que funcionan, cousas que te vas percatando, que surten o seu efecto, non? Pois Por exemplo... O consello, que parezca un pouco mentira, pois é o de dar sempre as voltas, sempre pechar con chave. Pero como non pechamos habitualmente, saímos de casa, non pechamos... Hai o 80% dos... Non pode ser, Pois sí. sí. Pois mira, o primeiro consello é fácil. Entre marchar de vacacións, supoño que hai pechar a todo mundo, a ir a panadería ou a tenda da esquina, Incluso ir a panadería ou a tenda da esquina ou... Aí tamén hai que dar todas as voltas. Sempre hai que dar as dúas voltas. Mira, xa está Valgués que o fai mal, que é Marcial. Sí, o 15-20 minutos é un tempo suficiente para que poidan violentar a túa porta, poidan entrar na túa vivenda e poidan remexer... Entón non vais a la garda en ningún momento, nin sequera para ir ao bar da esquina. En ningún momento. Todas as voltas á porta. Outro día vimos que aproveitaron que marchaban a festa da vila para entrar na casa. Penso que eran do maio, xa que hai que ter conta. Despois, importante, o tipo de pechadura que temos, non? Sí, eso é o segundo que hai que ter en conta. Hoxe en día, pois entre 80 e 90% das pechaduras das vivendas de calquer persoa están obsoletas. Son pechaduras... O 80%? Sí. Obsoletas? Sí. Incluso... Seguro que as miñas tamén. Non, Marcial, pois habería que velas. Sí. Incluso obra nova, os cilindros, as pechaduras que veñen de obra, pois solen ser pechaduras que non reúnen os requisitos para aguantar, digámoslo así, un ataque de vandalismo ou un intento de roubo. E cales serían, entón, esas pechaduras máis seguras? Vale, eu teño aquí para mostrar o que serían unhas pechaduras normales, como a que pode ter calquera na súa casa, e despois hai o que son cilindros ou pechaduras de alta seguridade. Cales son? Temos moitos modelos, eu trouxen aquí 5, que son pechaduras que veñen con sistemas antirrotura, como ben se pode apreciar aquí, para que non seña moito máis complicado rompelo, ou ben deste xeito con láminas, ou ben con puentes antirrotura. A ver, imos ensinar ben cales son as de antirrotura? Antirrotura son estas, que veñen con sistemas con puentes antirrotura. Os puentes antirrotura o que sirven, se me permites, o que sirven os puentes antirrotura é para que non suceda isto. Vale, isto sucede, pois eso, cando con unha ferramenta específica, como ben pode ser unha destas dúas, pois o agarran por unha zona e o parten pola mitad. O sea, que isto que estamos a ver aquí, se podemos mostrarlo outra vez, é unha completamente rota, non? Sí. É unha pechadura estragada. Esta é unha pechadura que se rompeu, non lembro se foi por un roubo ou foi porque tivemos que entrar... E con unha como estas non poden facelo tan facilmente. Exactamente, non poden facelo tan facilmente. Esta, a ver, son iguais? Son moi parecidas. É moi parecido, exactamente. O sistema é similar, exactamente, igual que este outro, que é modular, igual que este outro, que ten tamén a mesma ponte. Ou seja, que todas estas máis ou menos son moi parecidas. Exactamente. Estas andan por... Déixame calcular. Estas a mellor poden valer, que sei, 30 euros. Por 30 euros non protexes nada. Pero, Marcial... Unha cerradura deste tipo, instalada, obviamente, cos seus impostos pertinentes, según o meu criterio, a partir de 200 euros. 200 euros. Sí, señor.
Pero valeu. Hai un concreto, un aquí encima de Pero valeume menos a porta. Pois terás que tirala. Hai un aquí en concreto que nos estamos instalando en máis de 300 euros. Menos de 300 euros non hai unha cerradura de seguridade? Se queres manter unha certa seguridade na tua casa, tens que buscar un pouco. A máis cara e máis segura. Relación calidad-precio, pola miña experiencia profesional, despois de utilizar varias, revisalas e todo, para min é esta. Esta canto é? 300 euros? Un poquinho máis. Un poquinho máis, Un poquinho bastante máis, sí. Isto falamos só do cilindro. Só do cilindro. 300 euros só o cilindro. Canto vale a cerradura toda? A cerradura pode valer entre 80 e 100 e pico euros, depende. A noso que nos importa é protexer a zona débil da porta. A zona débil da está porta no cilindro. Exactamente. No cilindro e no escudo. O escudo? Que ahora iremos o escudo que ven sendo este? O escudo é este. Cal? Este. Isto é o escudo? É un escudo. A ver, aquí temos unha cerradura, vamos decir, convencional, unha cerradura dun punto que pode haber en moitas viviendas. Normalmente agora son de 3 puntos, pero bueno, isto é o que é o escudo, vale? Que é o que protexe o cilindro e hai nos incluso cubertos, vale? Entón o que fan os amigos do alleo é reventar o escudo, párteno, e despois poden facer isto, non? Poden acceder ao cilindro e rompelo deste xeito, tendo acceso á cerradura e con un desparafusador poder... Entón, como tería que ser un bo escudo, logo? Un bon escudo... Este sería un bo escudo? Un bon escudo para min é un escudo destos de... un escudo longo. Empotrado? Sí, máis que empotrado vai superposto na porta, como todos os escudos, pero ao ser tan longo, o que fai é unha resistencia maior ao ataque das palanquetas, porque ten maior punto de apoio e é macizo. Entón, así o que evitamos é que lle seña máis sinxelo apalancar o escudo e romperlle os tornillos. Ademais de que tamén ven con unhas bolas de aceiro para o ataque con taladro ou con fresa. Porque canto tempo pode tardar unha persoa que quere entrar nunha casa allea en abrir unha fechadura que non sexa de alta seguridade? Entre 30 segundos e 60. Unha que sexa de máis seguridade, entendo que ou non abrila ou podemos moito falar máis de que media hora, unha hora, depende un pouco do sistema que teñamos posto na... Damos por feito que xa temos un bo cerre, unha boa pechadura, que xa temos unha porta blindada, que está todo ok. Aínda así, marchamos de vacacións. Dalles 2 voltas. Dámoslle 2 voltas. Pero aparte de darlle 2 voltas, algo máis haberá que facer. Por exemplo, as persianas. Pechadas de todo, abertas de todo, a medio pechar ou abrir. Se as pechas de todo, xa se sabe que non hai ninguén na casa. Non hai ninguén. Porque non vas dormir todo o día. Xa estamos dando información que non debíamos. Exactamente. Entón, abertas de todo. Abertas de todo, a medio abrir ou o que seña, pero pechadas de todo, non. Por exemplo, tamén, agora que nos encanta compartir cousas en redes sociais, evitar dicir que marchamos durante un tempo. Exactamente, porque ao final sempre hai quen vexa, sempre están asexando e sempre poden saber, obviamente que non están... Canta menos información demos, mellor, Marcial. Exacto. Como, perdón? Canto menos información demos de que non estamos na casa, mellor. E os felpudos, o felpudo que hai que facer con el? Retiralo? Eu retirarío. Eu retirarío, senón en todo caso, porque obviamente cando se fai a limpeza do rellano, pois a empresa que o fai, pois recolle o felpudo. Se o felpudo bota varios días ali recollido, pois estás dando indicios de que non estás. Entón o recolles ou falas coa empresa de limpieza para que volva a colocar. A ter en conta estes vos sabios consellos que nos trouxo Óscar que? Estravid. Iso mesmo. Está na Coruña, que disto sabe moito. Telo en conta para ter unhas vacacións e un verán tranquilo. Grazas, Óscar. Nada, a vos.